seguimos cumplindo o programa legislativo, o calendario legislativo comprometido nesta legislatura e aprobando para a súa remisión ao Consello Consultivo o anteproxecto de lei de economía social. E as daremos detalles, se trata de recoñecer o peso de 7.000 entidades que existen en Galicia vinculadas a este sector, se trata de impulsar as cooperativas juvenís, se trata de introducir a economía social nos plans de estudo de educación pública e tamén que a Administración conte con estas entidades a través da introducción de cláusulas sociais nos contratos públicos.